Ola, que tal? Boas tardes. A situación de José Ramón Gómez Besteiro como líder do PSDG é cada vez máis complicada. Xa son 400 os cargos do partido que lle piden que dea un paso atrás despois de saber que coñecía desde outubro a denuncia por acoso sexual do expresidente da Deputación de Lugo. Incluso os expresidentes Touriño e González Laxe asinaron un documento en que se pide máis contundencia. As miñas afirmacións en relación cos feitos que relataban vostedes son as que eu fixen, atenidas á verdade sempre. Xe dar un paso en falso moi importante e xe, pois, enganar a militancia do Partido Socialista porque empezou dicindo que non sabía nada. E cando cometemos un erro en política debemos de pagalo. E hoxe é o derradeiro día de Pilar Alegría como voceira do Goberno e ministra de Educación. Marcha a Aragón como candidata do PSOE nas eleccións do 8 de febreiro. Vaina sustituir outra muller, pero Pedro Sánchez non aclarou se de dentro do Goberno ou de fora. Galicia xa ten presupostos pro ano que ven. É a primeira comunidade que os aproba no Parlamento. Un de cada 4 euros irá a gasto social. As rebaixas fiscais permitirán que os galegos aforren 790 millóns de euros. Manifestarse en contra dos... Os servizos de salvamento volven despregarse para buscar un desaparecido no mar, desta vez na Coruña. É un veciño de 66 anos que foi practicar pesca deportiva onte á tardiña e que non regresou á casa. Buscan por terra, por mar e por aire na zona de San Pedro. As radiografías van sobre rodas no rural. Hoxe imos comprobar como funciona o programa que leva esas probas aos ambulatorios que non teñen servizo de radioloxía. Os pacientes evitan desprazamentos a centros de saúde máis grandes. Pelo seda e moitos brillos durante anos o uniforme oficial do Nadal, pero algo está mudando. Esta noite bella, cal será a tendencia, gala ou pixama? Contámoslo nun momento. Estamos en semana de Copa na eliminatoria que conduce a oitavos de final co Celta, Deportivo e Ourense. Riazor acolle esta tarde o partido do Deportivo co Mallorca. O equipo balear chega aos titulares. O Deportivo quere recuperar as sensacións tras 2 derrotas seguidas en Liga. E no tempo teremos unha tarde en que os chubascos irán a menos, quedarán moi reducidos ao terzo norte. Continúa a nortada e o aviso amarelo no litoral por mar de fondo. As temperaturas baixan. Veña, imos arrancar no Parlamento Galego ca intervención do líder dos socialistas nun momento de máxima debilidade. José Ramón Gómez Besteiro enrócase mentres que se multiplican as voces críticas. A súa xestión do caso Tomé está convulsionando o partido e o alcalde de Ames pídelle mesmo que asuma a súa responsabilidade. Jesús Fontenla. Si, hola, que tal? O caso de Xosé Tomé estivo inevitablemente na tribuna do debate parlamentario desta mañá. Entre os oradores, o propio Gómez Besteiro, que aproveitou para mostrar a súa solidaridade coas víctimas, expresar a súa tolerancia cero co acoso sexual e que tamén presumiu desa canle interna de denuncias que ten o Partido Socialista. Non todos no PSDG comparten esa visión tan amable. As críticas da alcaldesa da Coruña sumanse agora o alcalde de Ames e tamén centos de militantes que prestan a súa sinatura ese manifesto crítico coa dirección. Entre esas últimas sinaturas, as dos expresidentes Emilio Pérez Touriño e Fernando González Laxe. E cando cometemos un erro en política, debemos de pagalo. Unha parte do socialismo galego acende contra Besteiro. Non fixo nada, pois a verdade é que actuou mal. O alcalde de Ames pídelle que dé un paso ao lado. Se debería de abrir un proceso de reflexión dentro do Partido Socialista de Galicia e tomar decisións importantes. E as edís expulsadas de Santiago pregúntanse: para isto voltou Besteiro? De verdade que para isto se puxo a fronte da Secretaría de Organización a esa alcaldesa Lara Méndez? Dúas persoas que xustifican todo. Xa son 400 as persoas que asinaron este manifesto en contra da xestión do caso Tomé, entre eles figuras como a alcaldesa da Coruña ou os expresidentes Laxe e Touriño. Todos cuestionan o papel do secretario xeral.
aféanlle que coñecera do caso en outubro e non tomara ningunha medida ata a semana pasada. Yo no recibí ningún tipo de denuncia. Pero Besteiro mantense firme. As miñas afirmacións en relación cos feitos que relataban vostedes son as que eu fixen, atenidas á verdade sempre. Pois enganar a militancia do Partido Socialista porque empezou dicindo que non sabía nada. En a Moncloa apóiano públicamente, pero recoñecen desconcerto. Es que a muchos hombres en el Partido Socialista esto nos ha pillado completamente descolocados, tengo que admitirlo. En plena crise dentro do Partido Socialista polos casos de acoso sexual, o Ministerio do Interior cesou o xefe da Policía en Lleida tras coñecerse unha condena de 2003 por acoso sexual agravado a unha subordinada. Antonio José Rollo ofreceulle á muller facilidades para ascender se mantiña relacións sexuais con ela. Os casos de acoso e de corrupción que rodean o goberno están provocando unha crise interna na coalición. Sánchez descarta remodelar en profundidade o seu gabinete como lle reclama Yolanda Díaz. Sumar non inclúe a posibilidade de sair do goberno, pero si pediu unha reunión urxente co PSOE. Xosé Manuel Ares. Sí, Carlos, Sánchez descartaba unha remodelación do goberno, pero algo terá que facer nos próximos días porque hoxe Pilar Alegría despedíase na rolda de prensa do Consello de Ministros para ser candidata en Aragón. Unha remodelación, como dicías, que lle pedía Sumar e que hoxe volvía a amosar o seu actual socio de goberno o seu malestar co PSOE. Din que non van a abandonar o goberno, pero entenden que onte Sánchez perdeu unha oportunidade para render contas con claridade e aplicar a contundencia necesaria ante os casos de corrupción e de acoso sexual. Reclámanlle un relanzamento do Executivo, mentres que un dos partidos que integran Sumar, a Xunta Aragonesista, replantéase o seu apoio a Sánchez e acúsao de cobarde. Tamén Compromís advirte que o goberno debe espabilar. Así mesmo, Podemos endurece o seu discurso e pide aos cidadáns que saian á rúa contra o goberno. E mentres, o PP pon no punto de mira aos socios do PSOE, pídelles que rompan e apoien unha moción de censura. Yo cuando Aragón llama no pierdo ni un minuto. Pilar Alegría deixa o goberno para competir nas autonómicas. Outra muller exercerá de voceira. Descártase Diana Morant, ministra de Ciencia e líder do PSOE valenciano. Ya tengo suficientes encargos. Este é un dos poucos cambios que Sánchez prevé facer no seu gabinete. Os socialistas descartan a remodelación profunda que lle pediu nos últimos días Sumar. Yo no entiendo muy bien la relación entre un caso de presunto acoso en Monforte de Lemos o en Almusafes con el gobierno de España. Puente cree que a petición está fora de lugar e pregúntase: se incluyen los ministros de Sumar, no sé si también hay que remodelarlos a ellos. En fin, le encuentro muy poco sentido. A pesar da resposta dos socios, Sumar descarta sair do goberno e pediu unha reunión urxente co PSOE, o que ve así. Parece totalmente paralizado, enredado en una situación interna que nos parece realmente inaceptable. Para outros socios como PNV a situación é xa insostible. De enrocamiento personal. O PP só ve unha solución, que se adianten as eleccións xerais. No sé qué tipo de esperanza tienen en que cambien los ministros, porque claro, todos sabemos en qué tipo de caladero iría a buscar Pedro Sánchez a sus próximos ministros, probablemente en algún sitio en el que haya muchos delincuentes. Pedro Sánchez comparecerá no Congreso pola corrupción, pero non será este ano como exixía o PP. Con esta votación queda aprobada a Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. Galicia convértese na primeira comunidade en aprobar as súas contas. Xesús, que grupos as apoiaron? Ola de novo, pois cos únicos votos favorables do Grupo Popular, en todo caso suficientes para levar adiante esas contas que superan os 14.200 millóns de euros. Din os populares galegos que isto é posible gracias á estabilidade política que ten Galicia e subliñan a boa noticia de que os servizos públicos teñan financiamento suficiente. Os grupos da oposición votaron en contra, din que o aumento do 2% é cativo, insuficiente. Tamén criticaron que os populares non foran quen de aprobarlles nin sequera unha emenda. Nun momento de incerteza política en España, o Parlamento de Galicia dalles luz verde ás contas que marcarán a vida dos galegos en 2026. Esta estabilidade está a contar con estas contas e que sigamos con o noso camiño de potenciar os servizos públicos.
Unhas contas que non convencen nas filas do Partido Socialista, falan dunha rebaixa das partidas polos servizos públicos e rexeitan as rebaixas fiscais cando se lle reclaman máis cartos a Madrid. E logo falan de compromiso social. Pois ben, aquí está o seu compromiso. Recortes, parálise e soberbia. Dende o Bloque Nacionalista Galego poñen o foco na política forestal e nos servizos asistenciais, sin que as contas consolidan un modelo que consideran fracasado. A realidade é que non pasan a máis mínima proba do algodón. Son uns malos orzamentos para Galiza. Pero os populares unhas contas que dan a Galicia a estabilidade necesaria para seguir avanzando. Nunca un goberno amosou un compromiso cos servizos públicos comparable ao goberno que preside Alfonso Rueda. Unha folla de ruta coa que din os populares Galicia seguirá sendo unha illa de estabilidade. O Senado vai reprobar a ministra de Sanidade, Mónica García, a proposta do Partido Popular. Acúsana de incompetencia e de falta de diálogo cos sindicatos e cas comunidades autónomas na negociación do Estatuto Marco de Sanidade. Os populares tamén denunciaron a ausencia do Goberno na sesión de control deste martes, din que non acoden para esconderse dos escándalos que teñen abertos. A China anuncia aranceis de ata o 19% a carne de porco que compran da Unión Europea. Como lles vai afectar os diferentes países, María? Pois falta aínda a letra pequena, pero os aranceis máis altos vanse aplicar a países como Bélxica, Alemaña e os Países Baixos. No caso de España tamén vai haber taxas, pero serán máis baixas. A China é un dos principais mercados para os produtos porcinos españois. De feito, o ano pasado exportáronse 540.000 toneladas, especialmente de orella, morro e patas de porco, con escasa saída en Europa, pero alta demanda no xigante asiático. A China aplica estos aranceis a Europa en resposta dos aprobados aquí para os coches eléctricos chineses. Ben, calquera medida que afecte a carne de porco ten repercusións aquí en Galicia porque somos a comunidade con máis explotacións de España. Temos 27.000 granxas que son o 32% do total. Os nosos produtores envían carne aos matadoiros de Portugal e de Burgos, desde onde exportamos a todo o mundo. O anuncio do Ministerio de Comercio da China de aplicar ata case un 20% de aranceis á carne de porco procedente da Unión Europea é un novo golpe a un sector tocado xa pola peste porcina africana. Con todo, España é o país que sae mellor parado. En xeral, saleu bastante ben parada. Litera Meat, que é prácticamente o matadeiro máis grande de Europa, que está en Huesca, ten solamente un 4,9% de arancel, que con respecto ao que teñen os alemanes, que é un 20%, pois a verdade é que é bastante pouco. Pero a que responde esta suba de aranceis tan desigual? Nos entendemos que a estrategia de China ahora mismo, por un lado, é facer presión polo tema dos coches eléctricos, e por outro lado, pois é cambiar as compras que está facendo na parte do centro de Europa, e empezar a comprar en España. E é que os prezos en España son dende hai 15 días máis competitivos. O prezo da carne baixou 26 céntimos, pero non é a única razón. Temos a carne, por decirlo así, con mellor trazabilidade de Europa, as mellores industrias de Europa, e ahora mismo é o mercado no que queren comprar, por eso puxeron os aranceles máis baixos. Galicia produce ao ano máis de 3 millóns de porcos, uns 60.000 cada semana. Nestes 15 días de crise leva perdido xa entre 3 e 4 millóns de euros. Mentres, en Cataluña confirman 10 novos casos de peste porcina en Xabarís, así que aumenta a 26 o número de positivos. Todos estaban dentro da zona acoutada polo primeiro foco na provincia de Barcelona. Hoxe houbo tractoradas alí para pedir prezos xustos. E tamén hai protestas de gandeiros en Francia que rexeitan ter que sacrificar todas as vacas cando se detecta un caso de dermatose nodular. Os gandeiros franceses están provocando retencións kilométricas nalgúas vías principais que chegaron incluso ao País Vasco. Agricultores e gandeiros de toda Europa van participar pasado mañá nunha gran manifestación en Bruxelas para presionar os líderes europeos que estes días debaten o futuro presuposto comunitario. As organizacións agrarias reclaman unha PAC cun orzamento propio, din que a proposta da Comisión Europea supoñería para España a perda de 900 millóns de euros anuais. No se puede hacer una propuesta con menos dinero y con más exigencias. Están jugando con las cosas de comer, que están jugando con la soberanía alimentaria, que están jugando
con la única política agrícola común que queda, que es la PAC. A Unión Europea vai permitir que se sigan vendendo coches con motores de combustión despois de 2035, unha decisión a que se opón España, xa que o Goberno considera que se debe continuar ca folla de ruta que situaba en 2035 a fin da venda de vehículos de combustión. Creemos que es importante por dos motivos. Uno, por responsabilidad de cara a la reducción de emisiones, por supuesto, ese 15% de las emisiones globales europeas de esos vehículos ligeros, pero además creemos que también es una oportunidad para esas inversiones que están haciendo que la industria tenga señales concretas y claras. O Goberno aprobou unha transferencia de 100 millóns de euros ás Canarias para a atención a menores inmigrantes non acompañados. Débese a que esa comunidade se atopa en situación de continxencia migratoria. Eses cartos teñen como obxectivo garantir a protección axeitada aos menores. Segundo o Goberno Central, Canarias atende neste momento máis de 4.500 nenos, nenas e adolescentes inmigrantes non acompañados. Hoxe e mañá volve a haber folga do profesorado en Galicia convocada pola CIGA e polo Sindicato de Traballadores do Ensino. E así protestaron esta mañá en 15 localidades, con marchas fúnebres. Queren visibilizar que están de loito polos recortes no ensino público. Piden menos alumnado por aula en todas as etapas e máis persoal para atender a diversidade, entre outras demandas. Pasada a 1 da tarde, os bombeiros da Coruña localizaban algunhas das pertenzas do home que desapareceu onte pola tarde logo de sair pescar nas inmediacións do Millennium da Coruña. Un amplo dispositivo por terra, por mar e por aire prosegue na busca deste home. Nuns minutos contámoslles a última hora. Un xulgado de Alacant condena a 8 anos de internamento nun centro de menores os dous mozos que asasinaron unha rapaza de 15 anos en Orihuela en novembro do ano pasado. Os condenados son o exnoivo dela e o amigo co que planificou e cometeu o crime seguindo as indicacións de vídeos de internet. O 24 de novembro do ano pasado, o esmozo de Chloe e un amigo puxeron en práctica o macabro plan que levaban argallando desde que a rapaza de 15 anos decidira cortar a relación. Citárona nun rueiro pouco transitado e tentaron matala facéndolle cortes no pescozo, tal como se indicaba en vídeos de crimes reais que consultaran en internet. Deixaron a malferida na rúa contando que estaba morta, aínda que realmente falecía horas despois nun hospital. Dos teléfonos móviles dos acusados lograron recuperar as mensaxes que se intercambiaron aquela noite e que se acabaron convertendo en probas concluíntes para a súa condena. Tamén estaba o coitelo e algunhas pezas de roupa que queimaron nunha casa abandonada próxima, e os restos biolóxicos achados tanto no lugar do crime como na casa dos acusados. Malia que se cualificou como un caso de violencia machista, a sentenza que recibiron este martes nun xulgado de menores de Alacant considera que tanto o mozo como o amigo son culpables por igual e condénaos á pena máxima para menores, 8 anos de internamento por asesinato con alevosía e 5 anos máis de liberdade vixiada. Xa que os dous tiñan menos de 18 anos cando se cometeu o crime, terán que cumprir a condena ata os 21 anos nun centro de menores. En ese momento verase se pasan a un centro penitenciario de adultos. Unha muller morreu esta noite nun accidente de tráfico na Coruña. Saiu fora da estrada na avenida de Alfonso Molina. Reyes Rego. Sí, o accidente mortal produciuse neste vial dirección saída da cidade 4 minutos antes das 12 da noite. Daquela unha muller de 49 anos, veciña da Coruña e única ocupante do turismo, sufriu unha saída de vía. O coche precipitouse cara a un noiro e acabou emborcando. Malia que a vítima levaba posto o cinto de seguridade, saiu despedida e faleceu no acto. Así quedou o coche tralo accidente mortal minutos antes da medianoite na avenida de Alfonso Molina. A vítima, unha muller de 49 anos e única ocupante do turismo, circulaba pola marxe dereita da calzada cando se botou da vía e se precipitou cara a un noiro ascendente provocando que o vehículo emborcase. Saiu despedida pola porta, malia levar posto o cinto de seguridade e xa faleceu no acto. Ao lugar desprazáronse os bombeiros da Coruña ante a posibilidade dunha escarceración. Tamén axentes da Policía Local, Garda Civil e efectivos de urxencias sanitarias do 061 que únicamente puideron certificar o falecemento da muller. Así que lle pasa unha cousa ou que lle dera algo. Es unha carretera que engaña mucho al entrar y al salir, sobre todo si vas a mucha velocidad. Chovendo aquí, caen dúas gotas,
xa sabemos o que pasa. É o segundo accidente mortal que se produce 21 días despois doutro sinistro tamén en Alfonso Molina, no que dous mozos acabaron impactando contra unha das columnas de formigón da ponte á altura de San Cristobo. A copiloto de 20 anos faleceu no Chuac un día despois do sinistro ao non poder superar as graves feridas. A velocidade está a un límite que a veces que nos pasamos. Non sei a que é debido, porque sean tan seguidos, vamos. A Garda Civil xa abriu unha investigación para esclarecer as causas deste sinistro mortal. En Boiro, 4 persoas resultaron feridas nun accidente múltiple. Aconteceu ao redor das 8:15 na G11, altura do quilómetro 28, seu paso por Lampón. Un vehículo saiu da vía e colidiu contra a Medianeira. Minutos despois, outra chamada ao 112 alertaba de outra colisión no mesmo punto. Segundo a Garda Civil de Tráfico, como consecuencia do primeiro accidente, un turismo colidiu contra un camión. Axiña xa chegaron os bombeiros de Boiro e Protección Civil. Como consecuencia, 4 persoas tiveron que ser trasladadas ao hospital con feridas de diversa consideración. Pouco despois, ás 9 da mañá, un accidente na P9 no quilómetro 13 en Cecebre provocaba longas retencións sentido a Coruña. Foi o propio condutor do turismo que chamou o 112 avisando que tivera unha saída de vía. Non sufriu feridas graves, pero o denso tráfico chegaba ata a confluencia das vías que veñen dende Santiago e Ferrol. Xa ben, o GPS xogoulles unha mala pasada a estes 3 camións que acabaron atascados en vías moi estreitas, pero non só lles pasa a vehículos de gran tamaño. O último exemplo témolo en Pontevedra. Que vai, e vai a se foi. Un coche xa van uns cantos quedou encaixado nas escaleiras que baixan para a Praza da Ferrería en pleno centro de Pontevedra. Imaginamos que do GPS collen o coche, siguen hasta que cando se dan conta caen polo escalón. Conducía un home de Bulgaria que xa leva anos vivindo en Sanxenxo e que tiña mañá de hospitais. Primeiro en Pontevedra moi cedo e despois en Vigo, pero o segundo xa non chegou. Estuvo posto aí, par de horas, e o listo que fixo entrou no coche, doulle para atrás e saleu, pero bueno, ese foi o que máis sorte tuvo. En verán cae un mínimo, en Semana Santa outro, e agora pois que o outro. O fácil é pensar aquilo doutra vaca no millo, pero postos no sitio igual é mellor aplicar o outro de cando vexas as barbas do teu veciño cortar, pon as túas a remollar. Como ves en línea, como un cambio, digamos, o mellor veste fijando xa para onde tes que salir, vas mirando máis hacia arriba e non te fixas un pouco, non sei, o mellor debería estar señalizado ou algo. Estas se ven máis ben pouco, pero non só pasa aquí, pasa tamén na zona bella e algunha zona que hai escaleiras e tamén ten pasado. A Praza da Ferrería está nunha rúa de preferencia peonil con acceso limitado a residentes e vehículos de servizo, pero en vista das trampas do navegador propoñen un reforzo da sinalización que advirta da presenza de escaleiras. Pois non para de crecer o tamaño medio dos coches en España. Os máis grandes son os que máis se venden, pero tamén os que causan máis problemas. Ocupan moito espazo, en algúns lugares teñen verdadeiros atrancos para aparcar. O fenómeno xa ten nome, chámase autobesidade. Antes os coches eran así, igual alguén non o lembra. Aquí sobra espazo porque este é un edificio acabado de construir e as normas exixen prazas máis grandes. Sí, ahora son más grandes. O sea, por ejemplo, en esta promoción tenemos plazas de garajes pues de 5 metros en adelante y más, 5,5 metros y algunas incluso con más espacio. O tamaño medio dos coches leva décadas aumentando. En España engordan medio centímetro de ancho cada ano. A venta dos tipos sub multiplicouse por 4. O que sí miro moito é en que parking vou aparcar. Sí, porque te limita moito a hora de deixar o coche grande nunhas plazas que sí que... Imagínate que o coche este, o aparco aquí, como salgo por aquí? Un podo, coa columna. Son moi estreitas para os coches que son. E aparcar é, segundo as enquisas, a maior angustia dos condutores. Dame máis medo non poder salir, o que tiña que salir de aí, ou abrir a porta me golpeé, porque de feito tiña golpes, marcas que me fixeron ao abrir as portas. Ter que deixar o coche sin freno de man e pusalo. ¿Sí? Totalmente. Y es muy común que nos pidan meter el coche en la promoción antes de comprar el piso. Sí. Coches máis grandes ocupan máis espazo público. Algúns países propoñen que paguen máis impostos. En España está en estudo.
A Axencia Estatal de Meteoroloxía concluiu que aquí en Galicia o outono que está a piques de rematar foi máis cálido do habitual e con precipitacións normais. Nuns minutos neste telexornal vemos todos os detalles e tamén vemos cal é a previsión para o primeiro trimestre do ano 2026. Un gran dispositivo de busca está despregado na Coruña. Tratan de localizar un pescador de 66 anos que saiu onte á tarde e que non regresou a casa. Xoel Rodríguez. Sí, Carlos, esa busca nestes momentos focalízase sobre todo nas inmediacións do Obelisco Millennium da Coruña, tamén do Monte de San Pedro, un dispositivo por terra e por mar que durante partes desta mañá se realizou tamén por aire, pero nestes momentos as condicións do tempo están impedindo traballar os helicópteros. Pasada a unha desta tarde, tanto os bombeiros da Coruña como a Policía Local daban con algunhas das pertenzas deste home. Trataríase, segundo confirmaron os seus familiares, dunha mochila e dun paraugas. Un home duns 66 anos que desaparecía onte mentres realizaba pesca deportiva nestas inmediacións, saía da súa casa a 7 da tarde e foi a primeira hora desta mañá cando un familiar deu aviso aos servizos de emerxencia logo de percatarse de que non regresara á súa vivenda. As condicións tanto do vento como do mar, como dicimos, están complicando esas labores de busca. De feito, nestes momentos aquí no litoral da Coruña hai activo un aviso amarelo por ondas que poden chegar aos 5 metros. O que xa atoparon foi un ciclista que desaparecera en Murcia no medio do temporal que azoutou a zona estes días. O corpo apareceu nunha rambla. Trátase dun home de 61 anos. A comunidade murciana aínda sofre hoxe as consecuencias dunha borrasca que mantén estradas cortadas por asolagamentos. A borrasca Emilia tamén provocou estragos e problemas na mobilidade ao seu paso por Andalucía. 68 pasaxeiros dun tren que ia de Huelva a Sevilla quedaron varados a metade de traxecto por unha avaría. Tardaron 6 horas en retomar a viaxe. Na capital sevillana, un lóstrego fendeu unha árbore centenaria emblemática do barrio de Triana. Non houbo feridos, pero a árbore estragou varios coches e a estrutura dun bar. Parece que o inverno que comeza o día 21 non vai ser moi frío, ou iso polo menos apuntan as previsións da EMET para Galicia. No que se refire á chuvia, Alejandro, a predición non deixa as cousas claras. Sí, é o que indican os modelos de cara ao primeiro trimestre do ano 2026. Teremos temperaturas máis altas en comparación cos datos históricos, pero sí que non son moi claros os modelos de cara ás precipitacións que van a caer. O que sí sabemos é que o outono que está a piques de rematar foi moi cálido, foi máis cálido do habitual e tamén tivemos precipitacións normais. Algúns dos datos máis destacados que deu a Axencia Estatal de Meteoroloxía durante a rolda de prensa desta mañá foi que no mes de setembro, concretamente o día 19, tivemos unha temperatura máxima de 35 graus. Tamén no mes de outubro rexistrouse un refacho de 131 km por hora. En canto aos acumulados de auga, os máis altos foron no mes de novembro, 100 litros por metro cadrado, cando pasou por aquí a borrasca Claudia. Sempre nos din que chove moito, pero non é verdade. Que a chuvia cansa bastante. Cansa porque todo novembro e o que vai de decembro foron meses con máis chuvia do normal. As estatísticas estiveron influídas tamén pola descarga da borrasca Claudia, pero se miramos os datos xerais do trimestre, pois resulta que choveu o normal. Pero mal tempo no seu tempo, bo tempo, Botando o man do refraneiro, vimos dun outono quente que leva o demo no ventre, pero as neves que prometen todo tipo de bondades cubriron os paus uns días antes do San Nicolau. Antes era chuvia, relámpagos, vento, tormentas, era un desastre, agora estamos unha maravilla. Os outonos e invernos máis suaves teñen a contrapartida dos veráns demasiado cálidos. Desde hai 11 anos sobe a temperatura media do planeta e este 2025 en Galicia foi extremadamente cálido. Es un poco raro, pero bueno, ¿qué le vamos a hacer? Con esa anomalía de 1,3 grados Celsius con respecto a lo normal, probable que acabe un poquito por debajo del más cálido de la serie, que fue el año 2023. De momento sabemos que o Nadal será seco e frío. De fin de ano e Reis, aínda non se sabe se deixarán estampas como esta. Eu vi que está tirando foto, mãe. Foi iso? A cidade rusa de Yakutsk, na parte oriental de Siberia, registrou onte
45 graus baixo cero. Nalgúns distritos próximos chegaron aos menos 52. Un frío extremo que para a maioría dos seus 300.000 habitantes pois non impide levar unha vida normal, como acudir ao mercado. Os negocios están abertos e o transporte público funciona con normalidade. Iso sí, as escolas optaron polas clases en liña. En Argentina están en alerta polas treboadas e as chuvias abundantes que afectan á metade norte do país. Estas son imaxes da zona de Catamarca, onde a xente tivo que sair correndo dun mercado cando se desatou de súpeto a tormenta. Falamos agora dun método de roubo que está en auxe, reventar o escaparate dun establecemento ca tapa dun sumidoiro para logo acceder a él. Na Coruña xa foron varios os comercios asaltados desta maneira. A última vez, onte mesmo, aínda que quedou en tentativa Mercedes Seixo. Si, os ladróns non conseguiron entrar de madrugada nesta barbería situada na rúa Río de Monelos, no barrio coruñés de Catro Camiños. Como ven, o cristal deste escaparate quedou destrozado tras o lanzamento dunha tapa de sumidoiro. Por fortuna, o cristal de seguridade impediu que os ladróns puideran acceder no local. Os propietarios xa presentaron denuncia ante a Policía Nacional. Este non foi o único intento de asalto neste barrio coruñés. Esta madrugada tamén intentaron asaltar un local, unha escola de música. Desta volta, o lanzamento dunha pedra tamén destrozou un escaparate. Neste estado quedou o escaparate dunha barbería situada na rúa Río Monelos da Coruña tras sufrir unha tentativa de roubo esta madrugada. O incidente aconteceu pouco antes das 7, cando os ladróns trataron de acceder ao local estragando o vidro coa tapa dun sumidoiro. As forzas de seguridade acudiron ao lugar minutos máis tarde tras recibir o aviso por parte dun particular, pero a súa chegada non atoparon máis que os danos no cristal. O persoal do negocio chegou á escena pouco despois ao ser notificados pola propietaria dun negocio próximo. Eso que me llamó la vecina que tengo al lado de la cafetería y me dijo que está la policía aquí, que te han roto la cristalera, entonces vine y así encontré todo el percal. Con una alcantarilla, pero no sabe dónde la trajeron, porque de esta calle no es, entonces no sabemos qué pasó. Ao tratarse dun vidro de seguridade, o cristal impediu a entrada dos intrusos no local, polo que non puideron subtraer cartos nin bens de valor do seu interior. Os primeiros indicios apuntan a que fuxiron do lugar tras ser descubertos por un veciño. Yo creo que fue porque le llamó la atención un vecino, pero no, o sea, no sé quién fue el vecino tampoco, espero que baje y que me lo diga. A falta de máis evidencias, a Policía Nacional traballa para esclarecer o acontecido. Con todo, a identidade dos implicados continúa a ser descoñecida. Na Coruña tiveron moito traballo esta mañá no peirao de Oza para intentar trasladar a balea que apareceu morta na zona do Portiño o sábado. O cetáceo, unha femia de balea común, tiña máis de 21 metros de longo e cousa de 30 toneladas de peso. Segundo a coordinadora pro estudo de mamíferos mariños, é o maior exemplar que varou aquí nos últimos anos. Houbo que despezalo e izalo con guindastres para levalo incinerar. O actor Luís Tosar suma hoxe un recoñecemento máis á súa carreira profesional. A medalla de ouro ao mérito nas belas artes concedida polo goberno. Xunto a él, outros 34 artistas, todos premiados por destacar na creación e na difusión da arte e da cultura. O lugués Luís Tosar foi o gañador en 3 ocasións dos premios Goya e o ano pasado a Xunta tamén lle outorgaba a medalla de ouro de Galicia. A súa última película, Golpes, acaba de estrear. ¿Qué me ayuda? En total se han llevado casi 1 kilo. Lo conoces como si fuera tu hermano. A ver, a miña nai me suele comprar todos os anos un pijama, porque é como unha tradición que temos, pero a verdad que é bastante divertido, é como volver a niñez, volver a xogar. Sempre voy en pijama na cena de Navidad, entonces non me parece nada raro. A vestimenta especial para as festas é case un fixo dentro dos gastos de Nadal, que este ano quedarán de media en 580 euros por persoa, prácticamente igual co ano pasado. Iso sí, cando invistamos en roupa, dependerá moito de se optamos polos conxuntos de gala ou polo pixama para todo. Mónica Fernández. Durante anos, o Nadal tivo un código non escrito, vestirse ben e arreglarse máis, pero durante os últimos anos esta tendencia vai mudando e hai quen prefire poñerse o pixama para cear. Cambian os costumes e agora búscase a comodidade cun punto de diversión. Para os que elixen esta opción non é un sinal de descuido, senón un punto de vista diferente das celebracións.
As redes sociais foron clave para esta nova moda. Xunto ás compras en liña e os anuncios personalizados, popularizaron axiña a idea de celebrar a noite vella en pixama. Mis padres tienen un pijama igual, se lo ponen también, pero solo cuando toca nuestra casa. O sea, cuando vamos por ahí, pues vamos vestidos. Vémolos nas tendas e nos escaparates. Os pixamas con motivos de Nadal son tendencia. Cada vez más vienen, familias enteras. Aparte ahora se hace, pues eso, el pijama conjunto, mamá, papá, niño, abuela, abuelo, todo el mundo, o incluso los calcetines a conjunto. O canon da elegancia en Nadal reinvéntase, as celebracións deixan de ser tan protocolarias para convertérense nunha reunión máis cómoda cun punto de diversión. Me parece divertido, la verdad. Por ejemplo, mi hermana con sus hijos y tal lo hace y me parece súper chulo. Original, sí, me parece algo bonito de hacer en familia. Pero non todos están dispostos a renunciar ao ritual de amañarse e para moitos vestirse de gala segue sendo parte esencial do Nadal. Me horrorizo cenar en pijama y menos en Navidad. Aproveitar a ocasión para arreglarte un pouco e estar coa familia como fin de ano. Tradicións que se transforman en normas que se flexibilizan. O ano despídese mellor cando cada un o pode facer a súa maneira. Estarían dispostos a comprar un décimo da lotería de Nadal sen saber que número é? Pois parece que hai quen sí. Fano nunha librería de Monforte e a iniciativa está sendo todo un éxito. Neste despacho de Monforte ofrecen a posibilidade de xogar un número e non abrilo ata o mesmo día do sorteo. É unha iniciativa que facemos pois para darlle un pouco máis de chispa á venta de décimos para este sorteo. Consiste en ter un décimo, bueno, pois como vedes aquí, son décimos de Nadal metidos nestes sobres. Entonces os clientes veñen e os máis atrevidos, porque claro, a historia é que deben de guardar o secreto do décimo hasta o sorteo, hasta que chegue o día do sorteo. É unha forma de prolongar a emoción. Siempre estás con la intriga de si te va a tocar, pues más aún todavía si no sabes el número que vas a jugar, aún es más intrigante todavía. Pareceme ben, porque efectivamente é bastante intrigante, bueno, pois é unha maneira máis de que sexa doble sorpresa. Hai clientes que se decantan por esta opción. Como acaban de decir, como as sorpresas son así, pues venga, sorpresa. E ademais unha forma de tentar a sorte ao deixar a elección do número ao azar. Hai xente que che pide números moi concretos. A estas alturas é moi difícil xa que da máquina salgan números moi concretos. De feito, por exemplo, todo acabado en 7 está rematado, xa non hai terminación 7. Sexa dunha forma ou doutra, todos temos o desexo de que a sorte nos sorría o día do sorteo. Os venezolanos retornados están vivindo con moita incerteza a suspensión de voos con Venezuela. E xusto agora que se chega o Nadal, a falta de comunicacións dificulta tamén o envío de agasallos e mesmo de medicinas ou comida pros seus achegados. Lorenzo, que vive en Ourense, é un dos máis de 20.000 venezolanos regularizados en Galicia afectados polo peche do espacio aéreo de Venezuela. O seu Nadal vai ser este ano diferente. Xa fai máis dun ano que non os vexo e iba a ser como que os reencontro en estas datas de Nadal, pero por desgraza, a menos que pase algún milagre, non vai suceder. Podes axudar a túa familia a vir acá ou ben tamén podes axudar a túa familia alá enviándolle recursos, enviándolle alimentos, enviándolle medicinas, pois agora vai ser moi difícil poder facer esa axuda a túa familia para que podan pasar unhas datas de Nadal medianamente decentes. El tema de los vuelos, eso tiene que ver con las empresas que llevan inclusive envíos allá, que están esperando en estas navidades que lleven muchas cosas y pues eso no va a pasar. Na tenda de Edwin está paralizado o envío de paquetes. Llegar a la paquetería en este momento está totalmente detenido. El espacio, no tanto aéreo, sino el marítimo también está bastante complicado. Y se hace complicado sobre todo por la fecha que la gente quiere enviarle sus regalos, sus cosas a la familia de Venezuela, a la insulina. Es que es casi que prohibitivo. Medicamentos que alí din son moi custosos e moi necesarios. A comunidade venezolana en Galicia asegura estar vivindo unha situación de moita incerteza. No solamente aquí, sino en todo el mundo. Más de 9 millones de personas que están fuera. Non sabemos cando se van a volver a poñer en marcha. Entón, esa é unha incertidumbre moi grande para a xente que está ahora sufrindo este corte.
A atención sanitaria no rural leva un ano reforzándose con un novo servizo sobre rodas, as unidades móviles de radiografías, que se desplazan ata os centros de saúde. É dun programa pioneiro do Sergas que lles aforra aos pacientes unha viaxiña ao hospital. Ben, e chega o momento de abrir esa fiestra cara ao exterior grazas ás nosas cámaras e paramos en 2 puntos. Por unha banda temos Muxía e ven esa situación deste lado dese mar que xa lles adianto que os xoves volvemos falar de temporal, agora mesmo abríndose claros na Costa da Morte e 14 graus de temperatura. 14 graus de temperatura temos tamén no Grove, xa ven claros importantes que comezaron a abrirse nas Rías Baixas, a primeira zona, e agora serán máis evidentes no resto da comunidade. Ben é certo que aínda esa circulación de norte traerá eses chubascos que van estar un poquinho máis presentes e reducidos nese terzo máis norte. No litoral falaballes dese temporal dos xoves para chamar xa a súa atención, pero aínda durante esta tarde temos temporal de mar de fondo con ese aviso amarelo. As temperaturas máximas por riba do previsto esta mañá, 14 graus en moitas localidades do litoral. En canto Terio remate cos deportes, falamos do tempo. E miren que imaxe tan bonita, estes cachorros de tigre siberiano que pisan por primeira vez a neve nun parque zoolóxico de Hailin, o noroeste da China. Deixanse ver xogando, pelexando entre eles e rodando pola neve para a alegría dos turistas. Nestas datas organízanse viaxes especiais á zona precisamente porque é cando mellor locen estes animais co fondo nevado. E nada, estes días non paramos de sacar imaxes de distintos lugares do mundo vestidos de Nadal. É o que toca. Hoxe amosámoslles un lugar onde o Nadal se cadra a súa razón de ser. É o Vaticano. Ali non elixen entre árbore ou nacemento, as dúas cousas ou ben grandes e lucidas. Desde unha preciosista praza de San Pedro imos despedir este telexornal ata mañá, así que nada, que teñan moi boa tarde, ata loguiño.